Boa noite, benvidos e benvidas a Muscafol, o encontro galego de música contemporánea para gaita e piano. Eu son Javier Jurado, estuve como presentador do acto. Son profesor no Conservatorio Superior de Música de Vigo, do Departamento de Musicología, e editor ligado moitísimo ao tema da gaita e, por suposto, ao repertorio de gaita e piano. Antes de dar paso ao concerto propiamente dito, permítanme facer unha breve referencia ao motivo por o cual estamos hoxe aquí. En principio, a gaita fai moito tempo que tiña a necesidade de un recoñecemento, de ter de algún xeito unha presenza nos estudos académicos moito máis grande do que ata agora a figura da gaita e do gaiteiro tiveron. Xa fai moito tempo, cando Enrique Otero, no ano 75-76, plantexou no Conservatorio Superior de Música de Vigo a posibilidade de impartir clases de gaita galega. Fai, como poden ver, 30 anos disto, máis aínda, non? E dende aquela tivéronse sucedido moitísima xente que traballou neste ámbito. Enrique sucedeu Xaime Esteves, tamén un enorme difusor e loitador pola gaita galega. Precisamente un dos seus alumnos, Ernesto Campos, foi o primeiro que compuso no ano 86 unha fantasía para gaita e piano. Unha combinación que quizás para moitos fora algo extraña, pero en absoluto hoxe en día, e despois de tanto tempo, pode así parecer. Moita xente sucedeu ese traballo, logo Carlos Núñez, por suposto, ata a actualidade, incluso coas profesoras actuais no Conservatorio, Rebeca Carrera e Lorena Freixeiro. Moita xente traballou neste campo de sacar adiante a música académicamente, pero faltaba algo aínda, quizáis. Despois do recoñecemento da LOCSE e da LOE, da Lei Orgánica de Educación, que sitúa a gaita no que é os estudos realmente académicos de conservatorio, empezaron a estenderse moitísimos conservatorios de grau elemental e profesional en toda Galicia os estudios de gaita. Agora mesmo, por exemplo, sería incontable a cantidad de centros que imparten gaita galega dende grau elemental e grau profesional, os 10 anos que son dos estudios iniciais, digamos, do instrumento, e logo 4 anos máis do superior de música na especialidade de instrumentos da música tradicional e popular galega que impartida no Conservatorio Superior de Música de Vigo. Para que se dean de conta da importancia destos estudos, podo decir que solamente hai 3 centros no Estado español que impartan estudios de música tradicional: o Conservatorio Superior de Música de Vigo, o Musiquene no País Vasco e a Escola Superior de Música de Cataluña, SMUC, en Barcelona. Destes 3 centros, solamente un imparte gaita, que concretamente o Superior de Vigo. Entón, temos unha ordenación desde pequerrechos de 8 anos que empezan coa gaita a rapaces de 23, 24 que saen cun título a todos os efectos equivalente a licenciado universitario coa especialidade de gaita. Pero fora quizáis dese ámbito de música do conservatorio é pouco coñecido e moito menos recoñecido. A gaita sempre queda como un instrumento tradicional. E se verán que moitísimo máis, que un instrumento que pode afrontar unha linguaxe contemporánea, que pode afrontar un traballo tan serio como calquera outro. Din, con piano, por que non? Se o violín é con piano, por que non a gaita? A fin de contas, a grandeza non a fai o instrumento, senón o instrumentista. Hoxe van ter vostedes a oportunidade de escoitar moitísimos destes intérpretes nun traballo continuado que, ademais dos conservatorios, chegou a premios importantes. Por exemplo, o Premio Constantino Bellón, que convoca cada ano o Ateneo Ferrolán e que xa leva moitas edicións premiando obras de gaita galega, moitas con gaita piano, gaita de orquestra, orquestra de cordas, orquestra sinfónica. De feito, escoitaremos unha reducción pianística de a obra gañadora do 2008 que para gaita, orquestra e piano. Tamén a labor de editoriais específicas, como por exemplo a de Dos Acordes, que se colabora con nós neste acto e que ten editados moitos cadernos de gaita, traballos de gaita e composicións de gaita e piano, incluso o disco que estaban escoitando antes, que pertence ao primeiro titulado en instrumentos de música tradicional e popular galega en gaita, no Superior de Gaita, e que escoitaban no momento antes de comenzar o noso concerto, que era con gaita e piano, unha obra precisamente de Ernesto Campos, que antes mencionei, e escoitaremos aquí tamén unha interpretación de outra obra del, unha obra que escoitaban chamada Luces do Atlántico. Non quero alongarme moito máis nisto, simplemente dar paso aos músicos, que son os que merecen todo o nosso aplauso e o nosso reconocimiento, porque realmente o fan cunha ilusión enorme e están sacando adiante
un traballo que para moita xente é desconhecido, pero que a partir desta plataforma, desta primeira vez que temos o Musgafol, quizáis en anos vindeiros, pois sexa como unha lembranza. Ah, e lembrades a primeira vez que o fixemos, cando levemos 20, 30 edicións, ou cando no verán podamos ver a gaita tocar en cada eido, non solamente no que é este escenario hoxe con a boa acollida do público de Pontevedra. Esperemos que chegue a moitísimo máis, a moitas máis cidades de Galicia, porque non fora dela. A fin de contas, non se estudia gaita arreglada en conservatorio en título superior, ni siquiera en Escocia. Así que, por que non, da gaita galega en todo o Estado español? Encantaríame. Imos comenzar con unha obra que é Capricho de Gaita, o autor Agustín Sánchez. Capricho de Gaita é unha pequena obra que pretende encher o repertorio para gaita e piano, e precisamente o piano ten, poderán observar, un papel moi moi importante na execución desta peza, con pasaxes a solo moi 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 extensos, ademais da dificultade que ambos instrumentos teñen para abordar a peza de grandísima dificultade. Foi o gañador da segunda edición do premio a mellor composición para gaita solista de Constantino Bellón, convocado cada ano polo Ateneo Ferrolán, e imos oír a interpretación do propio compositor, do propio autor a gaita, o que é Agustín Sánchez, e Gabriel López ao piano. Con todos vostedes, Capricho de Gaita. Yeah.
Vamos a escuchar a continuación Bría, de Pablo de Vigo. Bría un hombre de las tierras mindonienses, donde el rey Cintoro gobernaba, con tal lenda que en un momento todo su reino quedó sepultado debajo de la tierra y de ahí las covas que podemos visitar en Mondoñedo, las covas del rey Cintoro, allí pretiño de la iglesia de San Martiño, que sería el templo románico del siglo XII. También pretende ser la obra un homenaje también mindoniense a Álvaro Cunqueiro, que tenemos sentado diante de la catedral de Mondoñedo, mirando permanentemente como lembranza su grandísima obra. Bría está concebida originalmente para orquesta de cuerda, gaita y piano, pero para Muscafol, o compositor, hizo una adaptación de esta obra para gaita y piano. Fue ganadora de la edición de Constantino Bellón 2008 y va a ser interpretada por lo propio compositor Pablo de Vigo con Lucas Yuma o piano.
compromiso que eu podo ter coa música galega para gaita. Realmente é que imposible non telo escoitando interpretación como a que acabamos de escoitar. A seguinte obra que imos escoitar é Corticata, Odisea entre Militus Galo Provincialis, de David Bellas. Xa no século I, realmente Plinio fala desta isla, da Corticata. Nos quizáis pensemos que pode ser algo legendario, como antes as famosas covas do rei Cintolo en unha peza de Pría que acabamos de escoitar, pero non, neste caso é real. Se imos de Santiago cara a Carril, pois atoparemos a isla da Cortegada, que é como a conhecemos nós. Ali, precisamente, nas bateas e todo o traballo que hai na ría, podemos ver estos militus grado provinciales, que serían ni máis ni menos que os nosos mexilóns. Segundo o autor, a obra está concebida partindo da visión máxica da illa da Cortegada. Comeza cun ostinato de arpexos no piano, como son das do mar, unha melodía que representa a forma máis etérea do ser. O agitato entre o piano e a gaita representan os viveiros dos mexilóns da ría, según a superposición de rítmicas que representa a unión do impetuoso mar coa dulzura do río, dando lugar a remolinos que dan paz á calma nun solo do piano. Retoma finalmente a idea das ondas do mar sobre a luz do sol, pechando a obra sobre a cadenza da gaita. Interpretan esta obra de David Bellas, Cristian Silva Gaita e Olaya Bousas o piano.
de Aragora todo un clásico, todo repertorio para gaita y piano. Trátase de la obra Redondelana. Esta obra de Ernesto Campos está dedicada a Olimpio Giraldes, un destacado gaitero, excelente artesán de redondela. La obra no pretende ser programática, ni siquiera descriptiva, pero sí es cierto que está baseada en la lenda da coca, da festa do Corpus, a loita entre ben e o mal, que da lugar a unha danza de espadas das máis famosas e reconhecidas de Galicia, como pode ser a de Bayona, o meu povo, pode ser a de Carril, e moitas máis. Temos, entón, primeiro un lamento coa gaita do piano moi triste, moi longo, que é a tristura que produce o pago do tributo das mozas loiras ao dragón que cada ano tiña que facer a aldea para que o dragón non a destruíse. A continuación aparece o heroe lexendario que se vai enfrentar ao dragón ata matalo e posteriormente un canto, un tipo coral coa gaita do piano nunha textura moi vertical que expresa o canto de acción de grazas do povo pola morte do monstro. Finalmente, como non, despois da acción de grazas é unha festa e por eso a obra remata moitísima alegría con que a festa de todo redondela por vencer o monstro. Interpretan Óscar Ibáñez a gaita e Pilar Isabel Rodríguez, Redondelana. Thank you.
Totalmente diferente, non é lingua xe máis contemporánea, o contorno un de Paulo González. Trátase dunha obra aleatoria dividida en tres planos cunha aleatoriedade diferente cada un deles. O autor empregou unha serie de operacións con vistas ao definir o marco interpretativo da obra que resulta así viva e completamente actual. Unha obra aleatoria nun espazo para gaita como moi todos can vir e que a maior parte de instrumentos teñen fai xa moitísimo tempo. Neste tipo de música, incluso cerca de 100 anos xa. Nos desde agora tamén, por suposto, coa gaita no Festival Musgafol. Interpretan o propio autor, o compositor, Paulo González, a gaita, co tamén gaiteiro Iván Abal ao piano, con torno un de Paulo González. Thank you.
Thank you.
Thank you.
alturas do século XXI, a poca xente pode extrañar a este tipo de música aleatoria, a música de vanguarda, evidentemente, porque llevamos 100 anos traballando xa sobre isto. Pero noutro ámbito, quizáis, agora é o momento de tamén estender ese ámbito a música dun instrumento que ten unha cantidad de posibilidades que vostedes acaban de descubrir, seguramente por vez primeira, e que causa completamente asombro, como mínimo, asombro. E que está recluída só nun pequeno, pequenísimo ámbito do tradicional, maravilloso, e que a todos gusta, pero que ten moitísima máis capacidade, como hoxe está a demostrar. O gallá, sigamos adiante con este repertorio demostrando ata donde o instrumento é capaz. Quizáis outras gaitas non teñan estas posibilidades, pero nos temos que pensar e falar da gaita galega. A seguinte obra que remata con o noso festival é H2O, Os ciclos da auga, de David Bellas. Imos escoitar outra obra que emprega a linguaxe contemporánea escrita para gaita, compresor de ar e piano. O ar aporta a simboloxía básica da obra, sendo o conductor da mesma e o creador do movimento da auga. Comeza co ar en movimento e aparición de gotas de auga pura que posteriormente se corrompen, simbolizadas polo movimento interválico de segunda no piano. O motivo rítmico son pequenas correntes de auga que se fan máis longas ata chegar a cascadas no piano sobre a estática nota da gaita, dando paso a correntes de auga. As nubes negras presaxian a tormenta e a caída da auga sen control, a auga da tormenta, e de repente a calma nun charco de auga no que dialogan piano e gaita. Para finalizar, as turbias gotas, as correntes de auga, as cascadas, o ar, que todo move de forma caótica, dan paso a calma ficticia cara ao silenzo. Interpreta o propio compositor, David Bellas, a gaita, coa tamén gaiteira e pianista Ana Belén López Villar.
Ven, te hemos ganado muchos espacios, pero ainda tenemos mucho camino por percorrer. Gracias a todos por su asistencia a este primer Musgafol, que esperemos que no sea último, y que estoy seguro que verán muchísimos más, ainda que eso depende de vosotros. Yo voy a pedir que todos los compañeros, de todos los intérpretes, tanto gaiteros como pianistas, salgan a escena para recibir el aplauso del público.